neno Deus é un neniño que namora soi o velo. Os seis ollos son de luz e de ouro fino o cabelo. Non vedes fiar a virxe tan caladiña e tristeira? Imos llevarlle, pastores, un año branco e manteiga. San Xosé é carpinteiro e xa non serra madeira. Anda a facer unha cruz nun pauiño de oliveira. Camiñade, galeniños, camiñade ata Belén. Xa naceu o rei do ceo e que lle cante no tempo.